Imos a comenzar o acto de inauguración da 42 Semana Galega de Filosofía. Ten a palabra, en primeiro lugar, o coordinador da Aula Castelao, don Alexandre Cendón González, para presentar esta 42 Semana Galega de Filosofía e Alimento. Bo día, señor alcalde da cidade de Pontevedra, señor vicepresidente da Deputación de Pontevedra, señora vicerreitora do campus de Pontevedra, estimado público, unha primavera máis reencontrámonos neste congreso para dar comezo a unha nova edición da Semana Galega de Filosofía, desta vez coa epígrafe de Filosofía e Alimento, a número xa 42ª. Como todos os anos, quero salientar que esa Semana Galega de Filosofía non sería posíbel sen o patrocinio e o apoio do Concello de Pontevedra, da Deputación de Pontevedra e da Universidade de Vigo, Vicerreitoría do Campus de Pontevedra. Tamén sen a colaboración das Direccións Xerais de Cultura, de Política Lingüística e de Centros e Recursos Humanos da Xunta de Galiza e da axuda do Instituto de Ensinanza Secundaria Valle Inclán, desta mesma cidade. Tampouco sería posible sen o traballo das compañeiras e compañeiras da Aula Castelao de Filosofía, sen a xenerosidade dos relatores e relatoras e sen o interese e as achegas, como sempre digo, das diferentes persoas que asistides ás sesións do Congreso. Un ano máis, temos por diante toda unha semana para escoitar, aprender, debater, reflexionar neste foro que xa sobrepasou a súa cuarta década de existencia. En todo este tempo, diferentes xeracións teñen pasado por aquí para partillar inquedanzas. Moitas desas persoas xa non están connosco, o momento histórico tampouco é o mesmo tras todos estes anos, mais a motivación desta xuntanza segue intacta, a pesar das mudanzas e das vicisitudes que o transcurso da historia nos depara. Por iso queremos continuar a ser un lugar de encontro e debate, por moitos cambios que se produzan e por moito que pareza difícil ofrecer unha análise da realidade do presente, dende os rudimentos da filosofía. Como dixen, nesta ocasión, a epígrafe da Semana Galega de Filosofía é Filosofía e Alimento. A escolla da temática sobre a que imos desenvolver estas xornadas ao longo de 5 días non é nin casual nin estéril. Quixemos, como sempre, captar a atención de todas vós e botar un pouco de luz alrededor dunha cuestión que pensamos que é crucial para todas e todos. O alimento é aquilo que inxerimos, funciona como vínculo primario e fundamental entre os nosos corpos e o mundo exterior que nos arrodea. Con esa acción, o exterior convértese no noso interior e deste modo a liña divisoria entre ambos conceptos, fora, dentro ou suxeito, obxecto, esváese a terrachar coa súa dicotomía. O alimento, a máis, tamén é que nos nutre e o que nos mantén con vida. Por iso é o elemento primordial das nosas existencias. O obxectivo da nosa necesidade primaria e fundamental, a nutrición. Os nosos corpos, a nosa materia e a nosa enerxía proceden do alimento. Así cobre importancia a nosa corporalidade, a nosa materialidade. De como é percibida e de como é tratada imos falar estes días. Evidentemente, esta non é unha cuestión soamente contemporánea. Dende antigo foi motivo de debate e de prescripción. Que comer, como aprender a comer, o que é bo, o que é malo, o que nos dana e o que nos anda. Neste acto, aparentemente trivial, radica, porén, todo un universo de significantes que nos axudan a entender como somos e como nos comportamos socialmente. Así, a cultura funciona como mediadora entre a necesidade biolóxica e o acto de alimentarnos. No entanto, na nosa contemporaneidade, temos que pensar como é esa mediación e que aprendizaxes podemos tirar desa análise. Seica, o alimento debiu, ora fonte de prazer, como un hedonismo groseiro, ora fonte de estatus, como diferenciación entre clases sociais, ora fonte dun suposto cuidado persoal
que incide na individualización e na atomización sociais, características do noso presente. Non obstante, nun plano inconsciente, podemos ollar como a nosa relación co alimento fai que afloren as nosas patoloxías contemporáneas. A ansiedade, como malestar, desemboca nun comportamento de devoración, en unha relación tortuosa con el. A contaminación ambiental tradúcese na toxicidade alimentaria. A pobreza ten como consecuencia unha mala alimentación dende unha óptica nutricional, froito da escaseza. O alimento, en suma, é o reflexo da esencia do noso tempo. Somos devoradores do planeta, sen importar as consecuencias, nunha carreira frenética cara a ningures. Somos irresponsáveis ao non reparar na lección do que inxerimos, nos seus efectos no noso organismo. Somos egoístas cando non reparamos nos modos de produción de aquilo que levamos á boca. Ao fin e ao cabo, o alimento de ben é mercadoría, algo intercambiável e co que especular nunha economía desligada da sociedade, que opera de xeito autónomo e independente das súas institucións. Por iso, é necesario focalizar a relación do alimento cos nosos corpos, como xa mencionei. A nosa corporalidade, lonxe das mediacións ideolóxicas e mentais, ponnos directamente en contacto co mundo que nos circunda. É ese mundo, as súas estruturas, o que nos sustenta. Sen as estruturas sociais e naturais pereceríamos. É por isto que pensar no alimento condúcenos irremediablemente a pensar na sociedade e na natureza, os medios de produción e de distribución, a soberanía alimentaria, a selección dos alimentos, a súa xerarquización, a variabilidade dos mesmos, o comportamento alimentario, a cultura culinaria, son temas que abordaremos ao longo da semana. Como estades a escoitar, arredor do alimento podemos debullar múltiples cuestións, mas podemos reducilas a aquilo que nos agrada e desagrada, como nun nivel gustativo, o que é positivo e negativo. A carencia de alimento provoca sufrimento, aplacar o apetito prodúcenos prazer, por exemplo. Antes de rematar, quero tamén facer fincapé na importancia que ten o acto de comer como evento social. Sentar á mesa, por moito que se trate de hostalo, por mor de ser algo primario, privado, animal, é un suceso cargado de significado e dunha funcionalidade social de primeira orde. É un lugar de conversa e de socialización, de aprendizaxe, de compartir, de amar, de coidar, de escoitar, de celebrar. Sen máis, agardamos que os relatorios escollidos nesta edición da Semana Galega de Filosofía sexan acaídos para a finalidade exposta, que sirvan para o cometido mencionado e que sexan do voso interese. Grazas pola vosa asistencia, soamente me queda darvos a benvida a esta nova Semana Galega de Filosofía e Alimento. Moitas grazas. A seguir ten a palabra a vicerreitora do campus de Pontevedra da Universidade de Vigo, dona Eva María Lantarón Cairo. Gracias. É para min un placer darlles a benvida a 42 Semana Galega da Filosofía, con tema Filosofía e Alimento. Como senalou o presidente da Aula Castelao, Alexandre Cendón, en diversas notas de prensa e tamén hoxe nesta presentación, esta iniciativa une o interese polo pensamento, as preguntas fundamentais sobre a vida diaria das persoas, a sociedade e o mundo natural. O alimento é, en sí mesmo, un vínculo ético e ecolóxico á soberanía alimentaria e a responsabilidade que temos con o noso entorno. Para a Universidade de Vigo é un prazer colaborar coa Aula Castelao na organización da Semana da Filosofía. Espero que se manteña esta colaboración por moitos anos máis. Esta alianza reflicte o compromiso da nosa universidade con unha filosofía aberta, plural e servidora da sociedade, que pretende levar o pensamento máis alá dos muros do campus e a toda a cidadanía. Aproveito tamén a oportunidade para salientar a estreita relación existente entre a Aula Castelao e a Universidade de Vigo, colaborando durante o ano en diferentes accións, entre elas esta Semana da Filosofía, pero tamén as xornadas de pensamento e creación.
Como campus de Pontevedra, sentimos a responsabilidade de facer da filosofía un motor de pensamento crítico, de convivencia e de conexión entre a comunidade universitaria e a cidadanía. Convidarvos a participar, a aportar perspectivas diversas e a deixar que a filosofía siga sendo o lugar onde pensamos o mundo que queremos construir. Agradecer tamén ao resto de institucións, Deputación, coa presencia do vicepresidente, o Concello de Pontevedra, coa asistencia do alcalde, a súa colaboración tamén para que cultura, filosofía, coñecemento, pois teñan foros como este para darse a ver. Moitas grazas pola vosa atención e benvidos a esta 42ª edición da Semana Galega da Filosofía, Filosofía e Alimento. Moitas grazas. Ben, ten a palabra agora o señor vicepresidente da excelentísima Diputación de Pontevedra, don Rafael Domínguez Artime. Moitas gracias, bos días. Eu vou ser moi breve e quería facer 3 puntualizacións. A primeira, chegar a 42 edicións non é fácil de acadar en ninguna dos escenarios que nos temos, por lo tanto, hai que felicitar a Aula Castelao e, sobre todo, felicitar a todos os participantes nestas xornadas de filosofía que cada vez son máis importantes. A segunda é que creo que estamos nunha sociedade, nun momento da sociedade en que cada vez temos que pensar máis. Eu non sei se tedes a sensación que teño eu, que abro un xornal, veo as noticias e creo que estamos vivindo nun mundo de locos ou que polo menos estamos vendo a moitísimos dirixentes que non teñen a mínima idea ou non tiveron tempo para pensar, porque o que estamos vendo é abrallante. Por lo tanto, estas xornadas teñen moitísima máis importancia neste intre que noutro intre, que non quere dicir que non a tivesen, pero que neste intre creo que debemos parar, reflexionar e pensar un pouco en que mundo estamos, en que mundo vamos e que mundo vamos deixar a nosos fillos. E a terceira idea da que quería falar, non sei se sabedes, eu sou médico en exercicio e pareceme que o tema é do máis acaído nestes intres, porque estou observando na miña consulta, estou falando todos os días con os meus colegas, e antes o comentábamos, que hai un problema cada vez máis importante, pero falo de multiplicar por 2, por 3 ou por 4 veces patoloxías de trastornos de alimentación, sobre todo en persoas xoves, en persoas entre os 13 e os 20 anos. Por lo tanto, creo que é moi importante ter a idea de por que está sucedendo isto. Dende logo, os médicos podemos ter algunhas sospeitas, pero non temos a idea clara. Temos que reflexionar sobre isto. Seguro que vai haber moitísimos temas, pero creo que na nosa sociedade se está convertindo nun problema de primeiro nivel e creo que é importante pensar e reflexionar sobre isto. E, finalmente, felicitar a todos os que estades aquí, felicitar os organizadores e felicitar a todas as institucións que estamos participando nalgo que é moi importante e seguiremos participando e colaborando, como non, nesta semana. Moitas gracias. Ben, bo día de novo a todos e a todas, amigas e amigos da Aula Castelao de Filosofía, relatores e relatoras, e sobre todo a todas e todos os asistentes que facedes que Pontevedra sexa un ano máis a capital do pensamento crítico na Galiza. Sempre digo que Pontevedra é unha cidade feita para as persoas, unha cidade que se pode patear e sentir coas mans, pero para que unha cidade estea realmente viva non abonda con ter excelentes espacios públicos, hai que habitalos tamén con ideas. E chegar ao 42ª edición desta Semana Galega de Filosofía é a proba de que esta cidade conta cun espírito aventureiro polo saber e pola cultura. Baixo o lema Filosofía e Alimento, a Aula Castelao propónnos un reto fascinante, porque comer non é só un acto biolóxico, comer pode ser un acto fondamente político, ético e social. Frente a ese discurso individualista que nos quere facer creer que somos seres illados e autosuficientes, a alimentación lémbranos que somos seres dependentes do que a terra nos dá,
do traballo de quen a traballa e de políticas que garantan que ninguén quede co prato baldeiro. Hoxe, cando vemos como o alimento se usa como arma de guerra en lugares como Gaza ou cando o mercado converte a comida nun obxecto de especulación por riba do dereito a vivir, a filosofía é máis necesaria que nunca. Temos que falar de soberanía alimentaria, de consumo de proximidade e de como a nosa forma de comer define o mundo que deixamos ás seguintes xeracións. En Pontevedra levamos anos apostando por un modelo de vida que respeta os ritmos e a saúde das persoas. Por iso, agardo que este debate resoe con forza. Queremos que a reflexión que nace hoxe neste Pazo de Cultura nos axude a ser máis conscientes de que cada bocado que damos é tamén unha decisión sobre que tipo de sociedade queremos construir. Moitísimas grazas a Aula Castelao por non baixar nunca a garda e por seguir alimentando o noso espírito crítico. Gozade desta semana, debatide con paixón e seguide facendo de Pontevedra o lugar onde se pensa o mundo actual e tamén o mundo do futuro. E sen máis, declaramos a mesa inteira inaugurada a 42ª Semana Galega de Filosofía. Moitísimas grazas.